urrian, etxe berri honetara ongietorri ematen dizuegu danoi, Etxepare Laboral Kutxa itzulpen saria emango dugulako. Ongietorriak, beraz, denoi, ongietorri. Aurkeztutako lanak benetan bikainak izan dira, eta guk ere lanak izan genituen sariduna adosteko. Valorazio batzordeak aho batez erabaki zuen, Etxepare Laboral Kutxa itzulpen sariaren lehengo edizioko saria Isaac Xubin jaunari ematea, Joseba Sarrionandiak idatzitako Tempo de Exilio liburuaren itzulpen lan bikainagatik. En nombre de todos los que formamos el equipo de Calandraca Editora, daros las gracias por esta distinción tan especial y para nosotros tan lejos y tan cerca. Gracias por ter premiado unha obra na nosa lingua en galego, que é unha lingua minoritaria e en peligro de extinción. Isaac Xubín é o gran protagonista, xunto con Luis Rey, o director da colección, e con Joseba Sarrionandía. Isaac foi quen de traducir desde o galego dunha forma magistral as palabras claras, rotundas e certeiras do gran poeta vasco. Eskerrik asko, Isaac. Eskerrik asko, Etxepare Lagunei. Moitísimas gracias a Calandraca por facer realidade un sono. Non é fácil que os sonos, que algúns sonos da vida se fagan realidade, pero gracias a vos este sono fixose realidade. Zergatik, ni naiz itutzaile batzuetan, ni naiz olerkari batzuetan. E vos dichisme a oportunidade de ser, durante un tempo, Joseba Sarrionandía convertido en galego. Eskerrik asko, Euskal Herria, asko. Mariaje Sarrionandia gonbidatu dugu Joseba Sarrionandiak berak honetarako, ekitaldi honetarako espreski idatzi dituen hitzak irakur ditzan. Unon, hemen elkartu zaredunoi. Eskerrik asko Etxepare Institutuaren gomitari. Baimena ematen badidazue, hitz gutxi batzuk esan nahi nituzke itzultzaileen alde, eta batez ere Babelgo mitoaren kontra. Itzulpena, jakin denez, imposiblia da, eta aldi berean beharrezkoa. Eta ezinezkoa posible egiten duen ofizio bat dago, itzultzailearena. Itzultzailearen zeregina magikoa da, jakina. Hizkuntza desberdinak hitz egiten dituztenen arteko komunikazioa erraztea. Kultura unibertsalaren eragile magikoak dira. Baina utzi egidazue gallegoz jarraitzen. Finisterre aldeko gonbidatuei esker onez. Quería dar as grazas aos máxicos aquí presentes, particularmente a Isaac Xubín, a Luis Rey e aos editores de Calandraca. E quería protestar ao mesmo tempo contra o mito de Babel. Creo que debemos desacreditar o mito de Babel. Os que acreditan no mito da Torre de Babel e no castigo metafórico e que renegan da diversidade cultural e que empregan o mito de Babel como argumento de autoridade para impoñer o castigo ou a prohibición ou o simple descrédito aos outros. Eu dígolles que non acredito no idioma universal. Non acredito no idioma universal como non acredito na euxénese ou no pensamento único. A idea de que a diversidade é confusión e conflito foi utilizada ao servizo da política asimilacionista, ás veces sutil e xeralmente brutal, que non influixiron durante séculos os nosos veciños imperialistas. Os nosos fracasados veciños imperialistas, pódese decir, porque as nosas linguas están aínda vivas e máis ou menos saudables, mais non suficientemente fracasados, paréceme, porque aínda insisten. Os que acreditan na idea do idioma universal, dígolles, con Castelao, que a variedade de idiomas, coa súa variedade de culturas,
é o signo distintivo da nosa especie, o que nos fai superiores aos animais. Velaí vai a demostración. Un can de Turquía ouvea igual que un can de Dinamarca. Un cabalo das pampas argentinas rincha igual que un cabalo de Bretaña. E sabedes por qué? Porque os pobres animais aínda están no idioma universal. Aínda seguen algúns pobres humanos, alleos ao humor de Castelao, coa súa pretensión de impoñer un único idioma, quizáis o único que saben. Por sorte, temos diversos idiomas, todos eles humanos, dignos e universais. A única lingua que merecería perder puntos no seu recoñecemento universal sería, na miña opinión, aquela na que se apouque e escamotee o carácter universal dos outros idiomas. Moitas grazas aos traductores e a todos os que recoñecen as outras linguas. Un abrazo, Joseba Sarrenendía.